Tres son os principais puntos nos que os nacionalistas focalizan as súas queixas. O primeiro deles sitúase na saída da Serra. Os nacionalistas solicitan a ampliación da beirarrúa que remata na Avenida do Rocío ata o final da Rúa da Margarida, cumprindo así unha bella demanda dos veciños desta zona, que denuncian a perigosidade desta vía, pola que os coches pasan a gran velocidade. A seguinte das solicitudes tamén nesta mesma estrada, a C550, sitúase na zona de Espiñeiro e Ribas de Mar, onde o firme presenta numerosas deficiencias. Por último, outro dos puntos conflictivos é a C196, na zona de Ceilán, ata chegar ao paseo de Ponte Nafonso. Unha senda peonil que creemos que é moi necesaria tanto polo volumen de tráfico rodado que pasa por estas dúas carreteras, como polo uso moi frecuente tanto dos veciños en Ribas de Mar, que non teñen ningún paso de peóns, algo que tamén incluíamos na nosa iniciativa para pasar dun lado a outro da aldea, como pola seguridade para os peóns, deportistas que usan frecuentemente, sobre todo este tramo, non? O da C196 que fai a circunvalación, por así decirlo, a circular entre o Concello de Noia e o Concello de Outes pasando pola Ponte Nafonso. Os nacionalistas levarán tamén esta reclamación ao Parlamento a través do seu grupo parlamentario para que a Xunta, titular de boa parte destas vías, resolva estes problemas de seguridade viaria que se dan. Por parte da Xunta de Galiza se tomen as medidas viais que son precisas nestas dúas estradas, tanto na C550 como na C196, entre o seu paso por Outes, pero que enlazaría na Ponte Nafonso tamén cunha parte de Noia, o lugar de Ponte Nafonso, donde as carencias son tamén manifestas.